O primeiro, dar as grazas, unhas grazas moi, moi grandes para as doutoras María Viéitez e Elena Rodríguez, que hoxe compartiron con nos toda esta información, por estar sempre aí, divulgando, tratando as mulleres con endometriose, que é tan importante e que fan que nos sintamos un pouquiño menos soas. Vamos ter un anaco de rolda de preguntas, así que é o momento de que aproveitedes que temos a estas dúas doutoras aquí para preguntar todo o que se vos pase pola cabeza, calquer dúbida que teñades, na que vos poidan axudar. Emplazo-vos alguén se quere facer algunha pregunta. Hola, bos días. Eu quería preguntar por eses tratamentos que, con píldoras que suspenden a menstruación, que son a longo prazo, como dicíades, se hai como un tempo máximo que se poda tomar ou se poden tomar anos sen ningún problema. Bueno, primeiro, a pílula anticonceptiva, sobre todo nos casos de endometriose, unha vez que se instaura, hai que mantela a longo prazo. Hai moitas mulleres, xa na consulta normal, sin falar da endometriose, moitas mulleres que nos din que fixen un descanso da pílula. Eso é contraproducente. A pílula, non hai que descansar da pílula. Precisamente nos períodos de descanso é cando hai máis perigo de que se formen cistes ou que haxa menstruacións retrógradas ou que poidan aparecer outras sintomatoloxías. E é máis, os efectos secundarios da pílula, que como dixen son pouco frecuentes e pouco importantes, pero sí que hai como un pico. O inicio do tratamento da pílula é cando máis efectos secundarios, cando máis perigo hai. Despois disminúe e se mantén en meseta o resto do tempo. Polo tanto, se facemos períodos de descanso, sempre estaremos con eses picos de maior risco para ter, sobre todo, un tromboembolismo venoso que, como digo, non hai que estar asustados porque é moi pouco frecuente. Os tratamentos que damos na endometriose, realmente o indicado é tratamento con pílula continuada para evitar as reglas, pero sí é certo que estes tratamentos continuados chega un momento en que as mulleres se queixan de que teñen sangrados esporádicos e ás veces moi molestos porque non se poden prever e o mellor tese previsto unha viaxe e xusto nese momento se produce, ou outras mulleres que se queixan de que hinchan moito. Entón, nestes casos, podese recomendar dúas cousas. Unha, que tomen a pílula seguida durante 3 meses e que descansen 7 días para permitir unha regla e desta maneira terán a regla cada 3 meses. É dicir, 4 reglas ao ano. Pasarán mal 4 veces ao ano. En outras mulleres, o que recomendamos é tipo de la tomar continuo e cando te notes hinchada, da igual que pasen 4 meses ou 6 meses. Cando te notes hinchada, deixas 7 días e retomas de novo. Pero sí se poden dar de forma habitual. Eu tiña entendido que coa chegada da menopausia, en principio, quedaba como quen di, o problema acabábase, pero entendín agora que non, que ao largo da túa vida vas seguir tendo... Sí. A menopausia, na inmensa maioría dos casos, vai curar os síntomas da endometriose. Pero é certo que as endometrioses máis avanzadas, onde xa se produciron adherencias, hai algún estudios que din que os síntomas desaparecen coa menopausia, salvo nun 15% das endometrioses máis graves. Non quere dicir un 15% de todas as pacientes que teñan endometriose, sino un 15% das endometriosis profundas. Sí, xeralmente un 3 ou un 15%, depende dos estudios. E un 3% das pacientes totais con endometriosis, un 15% das profundas. Pois nese tipo de mulleres precisamente son as que se produciron fenómenos de sensibilización. Os nociceptores que se atopan na pel, nas articulacións, nas fascias, pasan de ser mecanoceptores a ser nociceptores. É dicir, son receptores que normalmente os utilizamos na propiocepción do corpo, na cinesia do corpo, pois empezan a transmitir dor. É xa unha dor central do sistema nervioso. Pois nesas mulleres seguirán con problemas despois da menopausia. Ante todo, grazas pola vosa exposición.
quería preguntarvos unha cousa, que vos decides que é unha carreira de fondo, non? Isto da endometriose. Eu vivi en primeira persoa con a miña muller, non? Pero o que non entendo é se ti vas ao longo da túa vida, non? Vas te citas con 6 profesionais distintos, non? Do mundo da xinecoloxía, porque non estamos falando do médico de familia, non? Como pode ser que até que chegas un sétimo profesional, que son 10 anos máis tarde ou 15 anos máis tarde, que é iso que che diga, isto é unha endometriosis de libro, non? Pois, o sea, non pode ser que un especialista que digamos, non estou indo ao médico de cabeceira, sabes? Un especialista que ten que ter, pois, entre as súas enfermidades de libro, non, de cabeceira, a endometriosis, pode dicir, iso é normal, iso é normal, iso é normal, esa dor non te preocupes, iso é normal, se tes reglas longas ou pequenas é normal, o que chegue o último é que che diga, jolín, isto é de libro, sabes? Como pode haber ese fallo digamos, na terapia da paciente? Bueno, afortunadamente a nosa opinión é que as cousas están cambiando. Tendo en conta que, bueno, mismo a asociación que tendes aquí, hai pouco tempo que se formou, é dicir, o que se pretende precisamente con estes actos é darlle visibilidade, é que mismo os profesionais lle den a importancia que ten a enfermidade, vale? Porque parte de ese retraso no diagnóstico parte é nosa culpa nosa. Por que? Porque durante anos se lle quitou importancia á dor coa regla. Doiche, porque tamén lle doi a tua nai, tamén lle doi a tua abuela, eso é o normal, non será pa tanto, eso é o que, entón, eso tamén se transmite á sociedade médica, sabes? Hoxe en día, cada vez hai máis persoas sensibilizadas, fanse campañas, hai unha guía que todos os profesionales poden consultar, e creo que se lle está dando unha visibilidade a unha enfermedade que estaba quedando, pois moitas veces nun ámbito familiar. É dicir, doiche a regla, pois quedas na casa con a bolsiña de agua quente, malo será que non pases hoxe e mañán vai ir todo mellor. O mes que ven, outra vez. Entón, hoxe en día estáse sacando a enfermedade a luz, estáse sacando a calle, estáse sacando a que outra xente que non tuvo nunca contacto coa enfermidade sepa que hai persoas que padecen isto. Porque se ti estás nunha familia onde a nadie lle doeu a regla nunca, ti non coñeces para nada que está pasando co resto. É a maneira de que, bueno, pues dándolle visibilidade en que tamén os profesionais se sensibilicen co tema. Esperemos que este cambiando, polo menos é o que tratamos. Tamén eu quería engadir que é certo que nas fases iniciais da enfermidade pois a doente pode ir ao médico e contar máis ou menos o que lle pasa. Ás veces se esquece ou como pensa que é normal, pois esquece de contar certos síntomas que tamén están relacionados coa endometriose. O médico, despois de varias visitas, decide facerlle probas de imaxe, normalmente unha ecografía. Ás veces a endometriose non se ve por ecografía. Exploración normal, ecografía normal, non che pasa nada. E anos máis tarde empezan os quistes, empezan as retraccións, e entón cando se ve, pois era unha endometriose, era de libro. Por eso creo que a endometriose é unha enfermedade orgánica onde eu creo que das máis importantes onde o relato da paciente é tan importante, porque simplemente con que nos conte o que lle pasa xa está feito o diagnóstico. Dor coas reglas, dor coas relacións sexuais, dor orinar, xa está, hai que buscala. Cando non se ve e ti a sospeitas, pois poderemos facer unha laparoscopia, realmente vela ou descartala en outros casos. Vale por o camino. Esperemos que sí. Hola, buenos días. Yo en principio lo que sí quiero saber, porque, bueno, la regla duele. A regla doe. Sí. Pois a regla doe ás veces. Pero es que tengo entendido que la regla no duele. Entendido no, perdón, leído. A regla, é certo que... Claro. Hai moitas mulleres onde a regla non lle causa ningún error. Ya, pero sí lo puede producir. Ter unha molestia coa regla, pois encontrarte, pois eso, que tes unha molestia un día puntual nunha regla, non quere dicir que teñas unha endometriose. Ya, pero puede doler hasta el punto
de desmayarte, de perder o conocimiento. Eso é o que chamamos, o que intentei transmitir, como que non é unha dor normal dunha regla, non é unha molestia, non é tómome un ibuprofeno este mes e hasta o ano que ven. Ya. Cando ti che impide facer a túa vida normal esa dor, non é normal. Ya, es que bueno, mi hija es una afectada de endometriosis en grado 4 y bueno, pues la primera vez que ella siempre tenía unos dolores de regla, supuestamente, de perder el conocimiento, de estar muy mal. Y me sorprendió muchísimo, pues la primera vez que tuvo que ir a casa una ambulancia a buscarla, llegamos al Xeral y a lo mejor me sorprendió más porque era una mujer, que me dijo que mi hija simplemente lo que tenía era un simple dolor de regla. Yo le dije si ella por un simple dolor de regla perdía el conocimiento. Estoy hablando cuando mi hija tenía 18 años, va a cumplir 37. Y también te quisiera hacer otra pregunta. ¿Siempre se diagnosticó a través de una laparoscopia? O diagnóstico de certeza de que unha muller ten endometriosis establécese cando hai unha lesión que se estirpa e se comproba en anatomía patolóxica que hai tecido endometriósico. Ese é o diagnóstico de certeza. Vale? Hoxe en día non hai por que facer unha laparoscopia porque está admitido que cando unha muller ten a sintomatoloxía suxestiva, e para iso hai que preguntar pola sintomatoloxía característica, a exploración concordante e ademais podemos instaurar un tratamento e responde a ese tratamento, podemos asumir que ten unha endometriose sin ter un diagnóstico anatomopatolóxico. Pero ata hai uns anos, ata hai os primeiros estudios para valorar a necesidade de laparoscopia non están establecidos sobre o ano 2006. Ata ese momento sí que se facían moitas laparoscopias diagnósticas para intentar diagnosticar a enfermidade. Pues a mi hija jamás le hicieron, y desde los 18 años tenía esos problemas de perder el conocimiento con la regla. Cando nos empezamos coa unidade, coa consulta de endometriose en xuño de 2011, realmente viñan pacientes moi enfadadas, co sistema, co sergas, co modo de funcionar, co que cada día había un xinecólogo distinto, cun criterio distinto. Había mulleres que levaban 5, 6, ata 7 intervencións cirúrxicas pola mesma causa. Había un popurre, había moito descoñecemento da enfermidade. Por iso, no xeral daquela, nos vimos na necesidade de crear a unidade, de repasar o tema para evitar que estas mulleres, que ademais son mulleres moi novas, pois darlles unha saída, porque non era unha nin dúas, vimos que era algo moi frecuente. Melloramos moito niso. Eu, probablemente, é unha historia que teña pasado e probablemente as historias parecidas a esa. E o importante é corrixir os erros do pasado e que a partir de agora, entre todos, podamos camiñar no camiño correcto e chegar a evitar ese tipo de situacións. Nunca debemos minimizar a dor, eso é unha regla básica. Os médicos, se lle doe, é que doe. Se non hai lesión, pode doer. Igual, nunca debemos dubidar de cando unha paciente nos di que lle doe, é que lle doe. O que pasa que, desgraciadamente, non sempre o tratamento vai poder eliminar a dor por completo. Eso é algo que hai que asumir, hai que explicar e, as doentes lles leva un tempo entender e aceptar esa nova situación. Podemos tratar de paliar a dor, podemos facela desaparecer en algúns casos, pero non en todos os casos o conseguiremos o 100%. Vale, pues agradezco que sigáis investigando en todo esto y a ver si las que vienen atrás tienen una frontera que tuvo bien. Gracias. Hola,
Quería, felicitaros pola vosa exposición e darvos as gracias tamén, porque, se ten en conta a disposición do voso tempo, está colaborando con estas cousas. Quería vos facer dúas preguntas. Unha é se o tamaño do endometrioma e a súa ubicación influye na esterilidade, e a segunda, quería dicirvos se esas unidades multidisciplinares das que falades, que, pintan moi ben, porque xa non solamente en este tema, sino en todo, é o que se tende, esas unidades multidisciplinares, se contamos con algunha na nosa comunidade ou en que sitio as hai. Gracias. O tamaño do endometrioma sí que influe, pero influe máis a idade da doente. A idade, quero dicir, non é o mesmo operar un endometrioma nunha muller de 20 anos que ten unha boa reserva ovárica, e sabemos que eliminando o endometrioma tampouco vai repercutir, ou a priori, polo menos, na reserva ovárica da muller, ou unha muller de 37 anos que xa só pola idade, xa só pola endometriose xa ten unha reserva ovárica que probablemente este disminuída, o eliminar o endometrioma sempre arrastramos, ou extirpalo, sempre arrastramos parte do ovario sano, eso é inevitable. E entón, as cirurxías repetidas sobre os ovarios, sacando os endometriomas, poden favorecer que lle disminuamos aínda máis a reserva ovárica. Digamos que canto máis grande o endometrioma tamén é máis difícil de facer unha cirurxía conservadora, máis difícil conservar o ovario sano. Entón, non se deixan, intentamos operar os endometriomas que non ten un tamaño 5 ou 6 centímetros, que nos sea máis fácil conservar o ovario sano, para manter a capacidade reproductiva. O que queríamos decir é que se a idade da paciente, se é unha idade máis avanzada, é mellor non tocar o ovario e mandar a técnicas de reproducción. Cando é nova, podemos plantexarnos a revisión, claro. Respecto ás unidades multidisciplinares, non hai unidade de referencia aquí en Galicia neste momento. Nos temos aí unha consulta e, entablamos contactos con outros servicios e cando é preciso, en casos seleccionados, poñémonos en contacto e operamos con ciruxán, se fai falta, ou curólogo. Non hai unha unidade establecida. De feito, eu creo que ainda hai hospitales en Galicia onde non hai ni unha consulta específica. Antes, o noso que facíamos era os casos máis complexos derivalos fora da comunidade. O que pasa é que é un trastorno moi importante para a doente ter que marchar a un sitio, estar sola, ou mellor desplazar a familia, e intentamos cada vez abordar casos máis complexos, pero sempre coa colaboración dos outros servicios. Hola, bos días. Eu son unha desas mulleres, penso, enfadada co sistema, sobre todo a partir de escoitarvos, porque estou me dando conta que probablemente son unha muller con endometriose non diagnosticada. Efectivamente, eu vivín e doume conta de que a miña xinecóloga, sempre, e xinecólogos, pasei por varios, sempre deronlle pouca valor ao concepto de dor. Eu tamén perdín o coñecemento en varias ocasións. É verdade que a máis é un síntoma bastante inhabilitante, porque eu en reunións de traballo tiven que perdín o coñecemento. É unha situación pouco agradable que nunca atopei un médico, digamos, que entendera que isto era algo que iba máis alá do normal dunha regla. Entón, ahora mesmo estou bastante enfadada descobrindo todo isto. E máis enfadada aínda porque doume conta que efectivamente eu tamén son unha muller que sufriu de esterilidade precoz, pero que o descubrín tarde. Entón, eu teño dúas preguntas para vos. Antes de nada, comentarvos, eu son María Pierres, son deputada socialista de Igualdade no Parlamento de Galicia. Como vivín este tema da esterilidade precoz e agora entendo que probablemente ten que ver co tema da endometriose, metimos unha iniciativa no Parlamento
para solicitar que se realicen analíticas de reserva ovárica dende unha idade na que se entende que baixa a fertilidade da muller, para probablemente detectar eses casos de mulleres que máis alá do coñecido poidan detectar que a mellor teñen unha problemática e poñerlle remedio, e poñerse en mans dos equipos de reproducción asistida e ver que está a pasar nunhas idades máis tempranas. Pero a maiores desto, primeiro, saber se credes que esa proba pode ser útil tamén para relacionala con outro tipo de problemáticas, e segundo, saber se o embarazo ten unha incidencia na reducción da endometriose, porque descoñezo, eu só sei que cando din a luz fai 4 meses, dixerme, tranquila, a partir de ahora as reglas van a ser menos dolorosas. Non o sei. A verdade é que ainda non. Perdón, se me permites, é que estou vendo a Roberto Reboredo, que é un compañeiro noso, que é especialista, traballa no Cunqueiro, en reproducción. O coñezo. Eu creo que é un desperdicio telva aquí e non aproveitarnos da súa presenza. Hola, ¿qué tal? Bueno, a ver, la verdad es que respecto al tema de endometriosis y esterilidad, ¿no? La verdad es que, bueno, pues se sabe que, por supuesto, que hay una relación directa, pero lo que decíais antes, pesa mucho más la edad que la endometriosis. Es decir, es muchísimo mejor. Preferimos siempre una paciente con una endometriosis severa con 30 años, o con 29, o con 32, que una paciente con 38 con una endometriosis leve. Esto va un poquito en la línea de lo de la reserva ovárica o la detección. Supongo que os referís a la hormona antimuleriana, ¿no? Sí. Sí, te está diciendo que sí. Sí, ¿no? Muchísimo más práctico sería hacer campañas de información respecto a educación reproductiva, pero muchísimo más, porque le íbamos a sacar mucho más partido. Claro. Es que hacer hormona antimuleriana, ¿a partir de qué edad? Es que no lo puedes. No es práctico, es mucho mejor tener buena información y saber que a partir de los 33, más a partir de los 35 y más a partir de los 37, pues hay problemas, con o sin endometriosis. La verdad es que la endometriosis influye, pero solamente es un factor de riesgo. Lo que más pesa con mucha diferencia es la edad. Con una buena información, que no la hay, porque no la tenemos ni los ginecólogos generales, ni los médicos de familia, ni siquiera a nivel de los centros de primaria, de enfermería o matronas, no tenemos esa enfermedad, esa información, y nunca la tuvimos, y lo mismo pasó con la endometriosis. De la endometriosis se saben muchas cosas ahora, pero hace 10, 15 años no se sabía tanto como se sabe ahora. Los que habitualmente estamos en contacto con pacientes con endometriosis, ves entrar a una paciente y la expresión de la cara, y como te habla, ya haces el diagnóstico. Eso no se lo podemos pedir ni a un médico de cabecera ni a un ginecólogo general. Bueno, pues porque, aparte de que no vamos a hablar del tiempo en consulta, ¿no?, con los pacientes, es algo que, bueno, pues que a poco lo vas viendo, ¿no? Y mucho más importante sería informar. Charlas como esta, hospitales, centros de salud, y por supuesto que viniese más gente, claro. Presionar para que esas unidades multidisciplinares se recoñezan, teñamos unidades especializadas un pouco por todo o territorio, que é o que defendemos nós desde a asociación. Vou continuar, non sei se queredes seguir tratando este tema con máis preguntas, que creo que hai bastante xente. Eu só quería facer un apunte. Vale. Na consulta, moitísimas veces preguntamos polo desexo reproductivo das pacientes, porque, bueno, máis que nada para planificar o tratamento. E, bueno, non sei, Elena, pero a min chamame a atención moitas veces as respostas da xente, porque encontraste pacientes con 37, 38, 39 anos que a resposta é non, aínda non. O sea, non, aínda non. Entonces pensas, entonces cando? Porque claro, non aínda non, non sei, aos 40, aos 50.
É dicir, estamos nos olvidando, é verdad que a vida cambiou moito, que as mulleres saímos da casa, temos un traballo, somos profesionales, queremos un montón de cousas, pero é unha realidad con ou sin endometriose que estamos retrasando un montón a natalidade. Entonces, o éxito da reproducción está directamente relacionado coa idade da paciente, máis aínda nunha paciente que xa de por sí ten un problema, que é a endometriose. Entón, cando lle preguntas aos 38 anos, non, e che di, non, aínda non, pois que faz? Que lle explicas a esa paciente? Porque tampouco tes por que presionala na consulta e dicir, mira, tes que te poñer as pilas. A ver, cada un é moi libre de ter os fillos cando queira, lóxicamente, pero a min pareceme un problema importante en que estamos retrasando un montón a natalidade, en xeral, non falando só de endometriose. Só quería dicir iso. Bos días, eu vou a ser un poquinho máis técnica porque para mí é un regalo tervos aquí a que contestedes directamente, que non sempre é fácil que nos contesten as dúbidas. Eu son paciente nova, por eso teño tantas dúbidas. Sí que fun operada de urxencia por hemoperitoneo grazas a endometriosis de moitos anos esperando por ela. Lo que pasa é que xa estou son medio enfadada porque sí que me sinto cuidada polos médicos, sí que sinto que me están vigilando cada pouco tempo. O que me pasa a min, perdón que me emocione un pouco, é un pouco o que dicía el, que me parece un pouco increíble que o ir rotando por distintos médicos a súa maneira de procederse xa tan distinta. Porque para uns hai adherencias, para outros quiste endometrial, para outros quiste lúteo formado polo Mirena, e iso sí que crea unha ansiedade que sí que supoño que aumenta máis a dor e a percepción da dor do que realmente pode chegar a ser. Entón, isto é a miña introducción. Pero a miña dúbida concreta é que aínda co Diu Mirena, que foi o procedimento que eles elixeron para mí, xa que o meu hemoperitoneo foi utilizando o parche, polo que non chegaba ao seu efecto, eles elixiron para min colocarme o Diu Mirena e aínda así despois dun ano con el síguenme pedindo paciencia porque parece ser que nas resonancias e nas ecos sí que se segue vendo algunhas adherencias e algúns quistes que en principio coa operación quedarán solventados. Entón a miña dúbida é se realmente o Diu Mirena vaime axudar e teño que seguir tendo un pouco de paciencia a que a regla marche por completo ou non, ou teño que poñerme as pilas e seguir sendo pesada para que me sigan facendo caso e cambiar de tratamento. Eso por un lado. E outra miña dúbida, que falaba desde exercicio físico, comentaron o tema dos exercicios hipopresivos para soltar a zona pélvica e quería saber, porque xa preguntei varias veces e non coñecen moito, se vos coñecíades o tema. E nada máis. O Diu Mirena é un tratamento excelente para tratar a dor da endometriose, pero é certo que se o problema é un síndrome adherencial, non hai tratamento médico que trate o síndrome adherencial. E máis, as intervencións repetidas poden empeorar o síndrome adherencial. O que quero dicir é que a endometriose, na súa última fase, digamos, sí que pode crear fibrose, o componente fibroso predomina sobre o glandular, pero tamén as intervencións repetidas poden provocar adherencias, porque cando facemos unha ferida, o tecido cicatricial é fibroso, non se restaura. E evite operar porque vai ser o bucle das adherencias. Efectivamente. Eu estou sendo paciente co Diu porque sí que é verdade que un ano despois, agora é cando a regla empeza a faltar, etcétera, eu estou poñendo toda a miña enerxía en ser paciente, pero vas a unha resonancia e volvense a dicir que vense algúns foquiños, etcétera, entón a miña dúbida é se realmente teño que ser paciente ou non. O Diu Mirena vai moi ben para frenar a evolución da enfermidade. É certo que se xa hai adherencias e as adherencias provocan dor, o indicado neste caso, e sin querer ser categórica, porque sin coñecer o caso en concreto e, en fin, sendo moi prudentes, pois probablemente un tratamento tipo tratamentos miofasciais ou estiramentos tipo pilates ou os hipopresivos que xa faz poden ir moi ben. O que preguntabas de... Sí, o que preguntaba sobre todo é o tema de que eu, bueno, aténdeme cada 3 meses, estánme mirando, pero sí que é verdade que cada vez que vou, pois ven un
quiste, non estou, como aquí dicías, as técnicas exploratorias, na ecografía, tal, non logro saber se un quiste lúteo ou un quiste endometrial, porque o biomirena pode formar quistes lúteos. Bueno, a diferencia para diferenciar un quiste lúteo de un quiste endometriósico é que en 2-3 meses o quiste lúteo desaparece e o endometriósico non. Continuando, que se me fora Santo Ceo, continuando co tema das adherencias, cando falo das terapias miofasciais e de rehabilitación do solo pélvico, cando se producen esas adherencias e esos espasmos musculares, eses nervios que están doendo, as técnicas miofasciais o que fan é como, pensamos unha bicicleta que está torcida ou unha roda, non? Pois o que fan é estirar algúns radios e descomprimir outros para tratar de relaxar os músculos que se pode haber contraídos e contraer os outros para compensar. Temos que pensar que o corpo humano é como un pano de seda. E entón, se tiramos dun fiño por un extremo, vai repercutir no resto do pano. Se temos problemas do suelo pélvico, realmente onde se inician os síndromes miofasciais, pois, ao final, a estabilidade do corpo vai de repercusión no resto do organismo. Por iso son tan importantes a rehabilitación do suelo pélvico, os hipopresivos, os estiramentos. Quen poida ter un tratamento fisioterápico de rehabilitador vai se ver moi beneficiada cando hai adherencias. O sea, en principio, o DIU sí que debería ver a melloría, esperar un pouco, vamos, quero decir. Claro, que ti te din en 6 meses, en principio, ti vas a notar o efecto, etcétera, pero claro, os meses pasan. É que precisamente unha das cousas que temos que facer na consulta é dar expectativas reais a doente. E tamén o que pasa algunhas veces é que despois de unha intervención médica ou cirúrxica conseguimos disminuir a dor. Entón, a doente ven a consulta e ven moi contenta porque está mellor, porque reduciu a cantidad de analgésicos que ten que tomar e está moi ben. E ao cabo de 6 meses, 8, 10 meses, volve e xa non está tan ben. Que pasou aí? Que a dor que tiña antes é moito maior que a que ten agora, pero que a que ten agora pasa a ser o 100% do seu problema. E entón, os mecanismos da dor son complicados por iso, porque, a actitude, o estado afectivo da muller influe moito na percepción da dor. Por eso, no teu caso e en moitos outros casos, o ideal é un tratamento integral, desde dieta, exercicio, yoga se pode, relaxación, e non hai máis, de momento. Creo que é moi importante o que decides da dieta e do exercicio, da actividade física, ao menos non son a primeira persona, pero tamén é importantísimo que pode dicir, non hai algúns nomes aquí, que supoño que aparecen nos pacientes, deberían ser tamén os nomes que tenemos aquí, porque detrás de unha muller sempre hai un home, non sei se a súa pais, ou un irmán, se o irmán, ou o marido, ou a pareja, non? Porque é importantísimo acompañar a tua muller tamén nese camino, porque se ela ten que facer exercicio, pois que tamén te fagas algo por ela, non? Se tens que deixar de fumar, que non este fumando o teu marido o teu carón para decir, sigue con dice que panche. É dicir, que eu creo que aproveitando que hai aquí os representantes dos poderes públicos, profesionales clarísimos, as zonas já particulares que sodes vos, o sistema público de saúde, que creo que fose desa primeira unidade en toda España, non? En Galicia. Bueno, as zonas já por galegas, non? Porque todos estos medios de comunicación que lle den un culo tamén a endometriosis, porque estamos falando, como decíamos, unha enfermedade que afecta o 10% das mulleres, que non é un dato banal, non? Entón que hai que darlle moito máis eco, e aprovechando que hai aquí asociacións, pacientes, representantes dos poderes públicos e profesionais do sector, a mí tamén me gustaría ver non somente ginecólogas, sabes, senón hai un ginecólogo, porque a veces parece que somente vos sodes conscientes, non? De que dentro do sistema público de saúde o problema está aí, que son as ginecólogas que teñen que lutar, pero non, serán ginecólogas e ginecólogos. Pero que eu non me domina un solo ginecólogo, ni na unidade nosa, ni que lle dé un pouco de eco de público este discurso, non? Bueno, nós no noso caso particular somos ginecólogas porque somos ginecólogas, pero, o doutor Reboredo é un ginecólogo, o doutor Vázquez, que está na reproducción, é ginecólogo. A veces entende mellor un home que unha muller, feito.
Que foi casualidade, vamos, que fóramos mulleres. Vades disculpar... Si me permites, bueno, eu creo que un pouco do xénero da persoa que tes diante depende do informado que este, máis ben, non? Vades disculpar, estamos super sobre o tempo, xa debe estar tocando o grupo no sireno. Vamos ir coa última pregunta, que vou pedir que seña breve. Queríavos solamente recordar que, bueno, que agora temos a concentración e que todas estas reivindicacións que están saindo, coas que todas e todos nos atopamos, pois o importante que é asociarse para eso, o importante que é traballar pola visibilización para conseguir o que estamos pedindo, non? Que evidentemente precisamos un respaldo por parte dos poderes públicos, pero nós tamén temos un traballo que facer. E, bueno, deixo coa última pregunta e vémonos despois abaixo na praza, vale? Moitas gracias a todas e todos por vir. Parabéns a Querendo polo acto e parabéns tamén a vos polas intervencións. Eu quería preguntar polo papel que xoga ou que debería de xogar, na vosa opinión, a atención primaria, tanto no diagnóstico precoz, evitar o calvario de tantos anos antes de chegar ao diagnóstico final, como no seguimento, tratarse dun proceso crónico. Que papel pensades que ten que xogar a atención primaria, que eu adianto que creo que é importante, e como poderíamos mellorar os que traballamos en atención primaria para enfocar mellor este problema? Bueno, eu creo que a atención primaria é fundamental. Por qué? Porque o médico de atención primaria é onde primeiro se acode, sempre, por calquer motivo. É o médico máis accesible que ten a poboación xeral. Entón, o médico de atención primaria ten que estar vigilante. Cando unha muller lle conta, pois eso, teño unha dor importante que me impide facer cousas, que teño que estar tomando pastillas, que non podo ir a traballar, pois prestarlle atención, sobre todo. Prestarlle atención e pensar que detrás deso pode haber algo máis. Non decirlle, bueno, pois non pasa nada, muller, isto pasou sempre. Entón, é o primeiro punto de detección da enfermedade. É unha das causas de derivación da atención especializada. E despois, en canto ao seguimento, hai pacientes con endometriose que poden ser seguidas por atención primaria. Aquelas pacientes con endometriose leve que non precisan un tratamento específico e que simplemente, bueno, pois con un analxésico están ben, poden facer unha vida normal, esas pacientes poden ser seguidas por atención primaria. Pero é un paso fundamental a atención primaria en todo o proceso de atención a paciente con endometriose, no meu modo de ver. Non sei se Elena quere dicir algo. Non, simplemente que, por suposto, fai falla formación na atención primaria e na especializada tamén, pero eu creo que o que máis falla aquí é a información a nivel social e, sobre todo, nas idades precoces. Nas mulleres, eu creo que a información debería empezar xa nos institutos, non sei de que maneira, non sei se mediante charlas ou a través de vallas publicitarias, pero que a xente se pode identificar, decir, a min pásame isto, e dicir, non terei isto que pon aquí, endometriose, esta dor, para que as propias pacientes poidan acudir ao médico de familia e explicar o que lles pasa, porque sin deixarse ninguna sintomatoloxía detrás. Que vaya ao médico e que explique que lle doe a regla, porque ás veces o que lle conta é que ten cólicos intestinais, pero porque ten a regla. Non sei se me explico. Si as mulleres teñen esa información, poderán transmitir, pois, pode ser, doutor, pode ter unha endometriose? E entón, cando se pon en funcionamento a maquinaria, pois vamos a investigar se a tes, e se a tes, vamos a tratala. Solo engadiría, non? Sería moi interesante preguntar por como van as túas reglas ou como van as túas menstruacións as mulleres, non? Un pouco para controlar así de entrada. Vamos para o sireno, recordarvos que, bueno, nós temos bastante contacto coas dúas doutoras, sei que quedaron moitísimas dúbidas por resolver, que
para o pouco que nos encontramos, estes son momentos super importantes para informarse, pero que estamos aí, que vos podes poñer en contacto con nós cando que irades, pois xestionaremos máis actos como este todas as veces que poidamos. Vale? Vamos para lá.